casi empezamos o debate así a toda velocidade. Os que non caben na mesa poden intervir desde o público e así que irá... Quen quere intervir, por favor, que diga o seu nome para a grabación. Se ninguén se decide, empezo eu. Entón, vou facer unha pregunta referida ao tema de Vigo, xacemento, a intervención de Marqués de Valladares. Entón, a pregunta é sobre, por un lado, cal é o grado de interese da conservación in situ desos restos e da súa musealización, que, de alguma maneira, Juan Carlos comentou, e quixera preguntarle a Adolfo, xa no contexto do conxunto do xacemento romano de Vigo, que interese ten a conservación in situ desos restos e a súa musealización, e a Juan Carlos si técnicamente eso é viable fora dos condicionantes de tipo urbanístico, etc. Espera, perdón. Pois, como xa sinalou Juan Carlos, das factorías de salga que temos na ría é a mellor conservada, sen lugar a dúbidas. E en Galicia, pois tamén, o sea, sigue sendo a maioría delas están ou sin excavar ou moitas delas foron destruídas cando se escavaron e non se conservaron. Marqués de Valladares convertiu prácticamente nun único, unha día de hoxe que se pode afrontar a súa apertura ao público, o seu traballo. E, ademais, Juan Carlos ha dixo, o propio carácter da cidade, asentada desde o século XVIII, tamén, nesa explotación dos recursos mariños, sobre todo no mundo da conserva e da pesca e da conserva, pois é realmente interesante para a sociedade viguesa tamén ter ese punto de apoio histórico, e ver como isto non é do recente, sino xa ven desde hai moitísimos séculos e aí radica un pouco tamén a súa importancia, tanto polo seu estado de conservación, se trata dun xacemento prácticamente único, e despois pola identidade que conleva para a cidade. Ben, con respecto ás posibilidades do edificio, vamos a decir, é un sitio complicado. A resolución, penso que do ano 2005, a resolución da Dirección Xeral na que se establece a superficie a conservar in situ, esa superficie do extremo norte, cinguido estrictamente aos vestixios da factoría de Salga. Por tanto, é unha superficie pequena, seguramente comprometida a efectos de resolvelo cos lindantes e coa propia parcela. Agora o propietario é outro que non aquel que no seu momento conveniara tamén co Xunta de Concello. É unha parcela complicada, que ao mellor non dispón de moito espacio, non teño claro se en altura o planeamento permitiría facer algún tipo de aproveitamento que servira de sala onde se pudieran dispor información, recursos museográficos, etc., pero que é estrictamente o vestigio arqueolóxico está moi confinado. En principio, por unha cuestión de propiedade, con dificultades para ampliálo. Sería desexable, seguramente. O que pasa é que aí entramos no conflicto de edificabilidade e, sobre todo, no suposto de que se fora a unha negociación para obter máis espacio ou se fora a expropiar, canto costa eso, un metro cuadrado, o que dicía antes, non hai mecanismos dispostos en principio no plan xeral municipal que prevean situacións como estas e que aporten solucións, claro. Pero, bueno, por moi pequeno que quedara, sería como, vamos a decir, que pode ser como unha especie de ventana na que te podes meter dentro. Non ten ademais un problema engadido que é o acceso. Ou venden de Alameda, polo norte, ou venden do sur, pola propia rúa Marqués de Valladares. Con todo, por máis cinguido que quede a estrutura ao vestixio arqueolóxico, seguro que hai solucións arquitectónicas para facelo lucido, sí. Eu insistía neste tema que é un pouco unha cuestión de
oportunidade, é dicir, estamos conservando aquilo que nos é viable conservar desde o punto de vista da oportunidade, polas condicións nas que está, ou polo interese ou valor que ten, que é o caso, non sei se é o exemplo de Lugo é así, se conserva por o interés que ten en relación co xacemento, se conserva pola oportunidade. A mellor as dúas cousas, pero en xeral eu creo que todo que hai bastantes puntos que se conservaron restos e que son máis ou menos visitables, teñen entidade. Logo hai outras cosas que hubo algunhas, eu creo que nestes últimos 30 anos hubo alguna cosa que tal vez debería haberse conservado. E logo, aparte, logo hai moitas cosas que son, digamos, dentro, en sitios moi compartimentados, de casas, fragmentos de muro, de pavimentos, a veces, que van servindo ao servicio municipal para ir reconstruindo a imaxe da cidade, pero que tampouco teñen un valor, non digo monumental, sino simplemente casi explicatorio, non sei, eso. Bueno, pero aí tamén incide un pouco a oportunidade. Hai que recordar que, no caso de Lugo, a excepción, por exemplo, no caso dos mosaicos, que foi realizado en ámbito privado, E a do lado tamén, e a do lado tamén, que efectivamente que están conservados, ainda que non están expostos ao público, pero houve unha problemática bastante gorda, e máis, o Concello tuvo que intervir e adquirir o solar, o baixo, se tuvo que comprarlo. Nos outros casos, a oportunidade é que eran espacios públicos. Entón, eso tamén facilitou, ainda que o mellor os restos non acompañan a entidade e a monumentalidade, pero sí que xoga a favor o que sean espacios públicos, onde que, por exemplo, tanto nas plazas como nas rúas, ou no caso do círculo, un espacio aberto, que, por outro lado, tamén se daba a circunstancia de que é un espacio cultural, no caso do círculo, ou no caso do vicerrectorado, que, a pesar tamén da problemática, desde o punto de vista da construcción, con moitos cambios, unha gran inversión. Cambios tamén, pero que o feito de que fora tamén a sede do vicerrectorado unha administración como a universidade, evidentemente, eso facilitou tamén a labor. O sea, conxugan os dos aspectos. Xulio, Rebeca. O Rebeca. Te cede. Bueno, aos compañeros de Lugo, unha pregunta. Eu teño unha impresión, é dicir, nos últimos anos, eu visitei a Lugo no Brán, polo menos no Brán, vexo que hai un incremento do turismo moi notable. Vos pensades que ten algo que ver ese incremento do turismo, non só o turismo europeo tamén, co boom arqueolóxico da cidade de Roma? Eu non ligaría só ao boom arqueolóxico, o que pasa é que iso é un factor que contribuiu. Para min o mundo do turismo, o do turismo xeral, en concreto o turismo cultural, sobre todo en Lugo, ten que ver con a declaración da muralla no ano 2000 como Patrimonio da Humanidade, porque iso abriu moito o mercado turístico aos diferentes sectores. O que pasa que, claro, ao ter a maiores un factor como son os restos arqueolóxicos, que, por outra parte, axudan a contextualizar a muralla no que era a cidade romana, pois, evidentemente, iso é un factor a ter en conta e que, tal como, por exemplo, están reflectindo as estadísticas das oficinas de turismo, convírtese, por exemplo, no caso da Casa dos Mosaicos e últimamente o vicerrectorado, nos dos elementos máis visitables despois da catedral, perdón, despois da muralla, por riba da catedral ou por riba de outros elementos máis tradicionais. Entón, eso, de alguna forma, evidentemente, contribuye a atraer, non sei se turistas dun perfil específico, pero sí, de alguna forma, a difundir a imaxe de Lugo no exterior. Un pouco a pregunta que ia facería no mesmo sentido, non? Unha das cousas que nos interesaba neste encontro non solamente era analizar os dous casos concretos e como se está desenvolvendo a arqueoloxía urbana nos casos de Lugo e Vigo, senón tamén ver que problemática temos ou que problemática tedes ou como afrontar a musealización dos xacementos arqueolóxicos in situ, non? Que tipo de factores se teñen que dar para que isto se poda levar a cabo. Eso por unha banda. E por outra banda, como vedes que a cidadanía está un pouco respondendo a este tipo de iniciativas, tanto no caso de Lugo como no caso de Vigo, non? Respondo por Lugo. No caso, iso é un dato importante.
A arqueoloxía en Lugo empezou a ser como un elemento extraño, e os arqueólogos como ser unha especie rara, a vernos prácticamente con malos ollos, ya casi tirarnos pedras, a de repente a convertirse digamos, nun valor increchendo. É dicir, a ciudadanía nese sentido evolucionou ao mesmo tempo que evolucionou a arqueoloxía no sentido de que empezou a considerar e apreciar o valor patrimonial desos restos e darse conta de que, además, bueno, hai unhas particularidades. Lugo, como apuntaba antes, é unha cidade pequena, carente de industria, entonces, hai que dicir que tamén que, desde o punto de vista da administración, tanto a local como a autonómica, se apostou por un determinado perfil de cidade que é unha cidade patrimonial, que ten que vivir fundamentalmente deses recursos. Entón, a ciudadanía foi consciente deso. En ese sentido, eu creo que cambiou bastante a percepción que hai, o que houve nos últimos anos, por menos eu falo da mesma experiencia que viví nos primeiros anos, con relación ao que foi a arqueoloxía, aínda que, evidentemente, hoxe, o que é a excavación arqueolóxica e o que son as intervencións de carácter no ámbito privado, siguen sendo unha carga, pois, sobre todo para a persona que é afectada. Pero, do punto de vista da cidade en xeral, eu creo que hai unha aceptación notable. Na restauración, quizás o maior problema que temos, eu penso que é o mantemento. Porque casi todas, a cabo, sobre todo en Lugo, bueno, en Lugo supoño que en outros sitios tamén, hai o problema da humedade, que sale auga, digamos, por todas partes. Fungos... Ese mismo problema xa o ten a propia muralla. Claro, bueno, a muralla, digamos que se non se asume claramente que eso vai ter un mantemento, e ese mantemento ten un coste, evidentemente. E aí, quizás, eu penso que se está fallando algo, porque... ¿No? Bueno, ahora mismo hai que dicir que o mantemento en cuanto aos restos arqueolóxicos conservados está nas mãos do Concello. Se excepcionamos o caso do Vicerrectorado, que é o mantemento dos restos, o mantemento adual en cuanto a temas de limpieza e restauración, é o Concello que leva o peso deles. Bueno, nas termas... Me refiero, bueno, exactamente, xa digo, deixando a parte da muralla, que é un caso moi específico, pero un volumen máis importante. Entón, aí é onde teñen que intervir as administracións. Onde teñen as administracións, digamos, entenderse para xogar nese sentido, porque evidentemente non ten sentido conservar algo que, ao fin e ao cabo, despois encima se vai a presentar ao público dunha forma, pois eso, peor que ben, non? Que é un caso que temos aí, que ao mellor agora non se houbera feito. Pero, bueno, decir, tamén, que dicir que, en algún caso, no caso das ventanas arqueolóxicas que se están nas rúas, foi unha cousa tamén de algún sitio experimental, porque, evidentemente, as condicións de Lugo son específicas. Hai que ver a evolución ao largo dun certo tempo. Da forma agora fixe unha certa serie de probas que, en algúns casos, deu resultado, e o exemplo da Praza Santa María, co resto da piscina romana, que se mantén perfectamente. En cambio, hai outros restos, como o famoso acueducto ou da Porta Novocel, que teñen unha conservación bastante peor. Hai outro tema que igual planteou no Xulio cando falou do traballo cos materiais, non? E a quen corresponde o estudio, o análisis, ou a quen debería corresponder. E a mí me parece impresionante que Juan Carlos dixetes que 80.000. A pregunta é, que pasa con todos esos materiais? Onde están? Que se fai con eles? Que tipo de estudos, traballos? Como a investigación pode acceder a esos materiais? En que condicións? Eu antes saquei un tema, igual hasta parecen que estaba aí mirando a peseta e tal, non? Cos meus problemas. Pero, bueno, o traía en relación con isto, precisamente. É dicir, que, sobre todo, no que ten que ver coas grandes excavacións, porque non é o mesmo unha intervención pequena, que non xenera unha gran cantidad de información, que normalmente con un único informe se despacha, e a veces con pouco material, que grandes excavacións, bueno, logo Marqués de Valladares é unha delas, non? E do que coñezo en Lugo, moitas delas, por suposto, pero do que sei, por exemplo, supoño que a de Roberto, tamén a do Reitorado, sei que tamén é unha intervención moi complexa, non? En canto a cantidad de materiais, a cantidad de datos que hai que procesar. Entonces, eu vexo aí dúas cuestións. Unha, como ben decía Xulio, falta quen cosa toda esa información. En principio, a xente que cose esa información podía ser xente de centros de investigación, non? Por exemplo, a universidade, traballando, encardinándose cos equipos municipais onde os hai,
e coas empresas de arqueoloxía. Me parece que sería interesante explorar esa vía que, ás veces que se explora, funciona ben. Bueno, Marqués de Valladares, por exemplo, con Adolfo. Temos colaborado, a él lle viu ben os materiais para a súa tese, non nos viu ben ese estudo tan pormenorizado para poder axustar momentos de funcionamento e de amortización das pías de salgadura, da fábrica de salga en xeral, ¿no? Por exemplo. Un exemplo concreto. A cuestión é, a marxen desos programas, que non sei no caso de Lugo, pero desde logo no caso de Vigo, non hai correspondencia na cantidad de información que se xenera coa estructura de que dispón do Concello para sacarlle parte desa información. Bueno, está ben que se inaugure esta exposición que comisaría Adolfo o próximo mércoles e tal, pero solo hai un arqueólogo municipal, que solo coa xestión non daría feito de ninguna maneira noutras cuestións que teñen máis que ver coa difusión, e se falamos de que a cidadanía se implique, a cidadanía ten que entender, ten que ter información, ten que disfrutar deso, non? A marxen das cuestións de turismo. E depois a outra cuestión máis puntual é a que ten que ver con as grandes excavacións, dispor do financiamento axeitado para acometer todo ese procesado de datos. Os materiais, por descontado, e o resto de información. Os materiais, esos 80, casi todos, están depositados no Museo Municipal. Casi todos. E están todos inventariados. Financiados en parte por Anta de Moura. A cuestión é que eu digo antes, que probablemente é necesario que haxa, eu non sei se o mellor incluso, Xulio falaba de carbono 14, outras analíticas. A mí, nas excavacións grandes, me parece que sería interesante que non sei se a Xunta ou a Administración local, pero que asumira tamén a memoria de intervención. Porque non é fácil explicarle ao promotor que ten que asumir a memoria, ten que pagar o inventario dos materiais, e ele dice, esos materiais, mira, esos materiais ten a consideración de dominio público e, por tanto, van a acabar nunha vitrina no museo. Entón, por que teño que pagar eu? Esas que son as preguntas que sempre están aí, a veces teñen difícil resposta. Non creo que, o mellor, todas as intervencións teñen que ser financiadas as memorias e os materiais polo promotor. As grandes, penso que sería mellor interesante que se asumira a dirección xeral. Ademais, igual así se solucionaba outro problema. E é, como podes presupostar un tratamento de materiais de máis de 80.000 pezas antes de empezar o traballo? Pois iso é o que hai que facer, e o que se falla habitualmente, senón non hai ningún tipo de acordo. Aí hai moito marxen, pero creo que ese marxen se ten que ventilar en normativa. Agora, por exemplo, non me quero estender máis, pero, por exemplo, a nova lei, artigo, non me lembro, 63, non me lembro que artigo é, soluciona un problema que puso encima da mesa o decreto que hai en vigor, o 199-97. O problema é, o decreto dice, quen inicia o expediente? O promotor, cando se trata de unha obra. Pero a partir de aí, só lle pide responsabilidades ao arqueólogo director. Entrega o informe, deposita materiais, entrega a memoria. Non o promotor. Isto é contradictorio co procedimento administrativo que o que fala é do concepto de interesado. O interesado é quen inicia o expediente, que sería o promotor, e quen ten que rematalo. Bueno, a lei nova soluciona ese problema, porque está dicindo claramente que o promotor ten que entregar a memoria técnica de intervención. Eso está ben. Outra cousa é como se valora. A mí me parece que sería interesante, sería máis carga de traballo para os arqueólogos da Xunta, pero que igual sería interesante que se diferenciara o traballo de campo e, ao final, houbera mellor incluso que se lleve unha peritaxe por parte dos técnicos da Administración da Xunta, dicindo, bueno, pues isto, con este volumen de materiales, significa tanto tempo de traballo, non? Nos casos nos que o promotor estivera obrigado a pagar ese traballo, polo menos iba a ter unha tasación oficial e unha obrigación que viría dada polo que estivera reglamentado na lei ou no decreto. Non me estendo máis. Roberto, dígame. Sí, o fillo do que decía Juan Carlos, o que decía tamén en Xulio, o tema dos materiales, o marxe de a quen lle corresponda o financiamento, non? Sexa público ou privado, ou sea a universidade ou que teña que estudiar. A responsabilidade cae no director, pero o que sí que se debería facer, se vai facer un decreto novo, eu penso que sería especificar moito mellor, de outro xeito, o tema xa da entrega de memorias, informes, etc., documentos, planimetrías, bases de datos dos materiales, dos inventarios, porque se non explica nada un inventario de poñer romano, medieval. É dicir, que xa curso expediente. Eu, na realización da miña tese, estuve vendo materiales
inventarios de materiales, claro, eso non é un estudio material. E Adolfo pode decir. O sea, debería haber unha xestión coordinada deses datos para traballar todos cos mesmos campos. Non é tan difícil. Feito por especialistas ou por o que fora. Penso, porque non pode ser... Ponerlo de acordo a todo o mundo para os campos, eso é... Non, claro. Xa sei que os mundos de Yupi, pero algo mínimo. Algo mínimo, porque senón o único que se vai sacar terra. Porque para decir que é alto imperial, baixo imperial, non fai falta recollir os materiales, porque hai que afinar, hai que estudiar os materiales. E os materiales, o que está moi de moda ahora, que si estudios de lámina delgada, lámina non sei que, pero o primeiro que hai que facer é siglar, lavar, inventariar. Por producións, os que estudiamos materiales, sempre decimos un inventario mínimo, feito por especialistas. Eu, se me salen ánforas, falo con Adolfo, o primeiro, con un especialista de ánforas, non pon ánfora. Iso que inventario é. Cerámica común. Cerámica común é todo o que non sabemos o que é. Sigilata. Hai que empezar a chamar as cousas por seu nome. E iso ten, penso eu, pois senón, o que se fai é sacar terra. E despois, outro tema. A onde van eses materiales? En estudio. A responsabilidade que é no director. Porque o museo ten que ter medidas de seguridade para eses materiales. E o director na súa casa pode estar perfectamente en estudio. Se son materiales de dominio público, o material teria que sair da excavación directamente para o museo e estudiarlo no museo, a que lle correspondera. Porque, senón, eu tamén teño materiales no meu local, pero para facer a tesis estou facendo un peregrinaxe por casas de arqueólogos, museos, todo eso, e é vergonzoso. O sea, hai que dicir así as cousas, é vergonzoso, eso non pode ser. E a culpa é de todos, eu entendo a culpa, pero é de todos. As administracións, locais, autonómicas, da universidade, a primeira, por non ter equipos coordinados que fagan o traballo en equipo, non sei, agora penso que é un momento, fixose unha lei de patrimonio, penso que é un momento, cando se desenvolva o decreto, facelo, pois para seguir nas mismas, é moi fácil sancionar o director, meterse toda a responsabilidade, meterse a responsabilidade de pagar o promotor, e sacamos o expediente de encima, pero con eso non chega como ciudadano que paga impostos. Penso, deixo isto aquí, non sei que pensan os demais. Rebeca e despois xa. Un minuto porque, como sabedes, o Concello pecha e temos que marchar. A mí me parece, estou totalmente de acordo co que dixechedes, me parece importante que volva a sair este tema que saiu hai 2 semanas nas xornadas que tivemos sobre a situación actual da arqueoloxía en Galicia, porque efectivamente é un problema moi gordo que temos coa xestión da información resultante das intervencións arqueolóxicas e, sobre todo, de grandes intervencións arqueolóxicas. É un problema o que temos cos materiais, o que temos coas memorias. Efectivamente, hai que aproveitar este contexto para, dunha vez, chegar a un consenso, decidir como temos que entregar os materiais, non somente os materiais arqueolóxicos, sino como hai que registrar a información estratigráfica, etc. etc. Por eso insto a que, por favor, quen poida cubra a enquisa que abrimos, a ver se a partir de aí sacamos un documento que nos poda valer para todos, ¿no? Iago e Pepe. Boas tardes, Iago Serra. Eu voto en falla un tema moi importante. A realidade é que se está actuando en un conxunto histórico que é un BIC. E un BIC se corresponde con unha serie de relacións espaciais que se conforman con edificacións e que todo iso ten unha estrutura que así foi considerada monumento, BIC, en interés cultural. As intervencións están entrando no seu chan, que sí, que parte do conxunto histórico, pero está dentro desa entidade, dentro desa unidade. Eu, a veces, vexo as intervencións arqueolóxicas que despois quedan abertas para poder ser apreciadas, deleitadas, en fin, de alguna forma experimentadas como ben cultural que se pon aireado e aparece aí de enorme interés para a comprensión da historia. Sí, pero na forma de facer esas ventanas, esas fiestas para dar cobixo, digamos, accesibilidade, como dice a Constitución e a Lei de Patrimonio Cultural, pois entra a
desvirtuar a veces ese espacio construído, ese espacio que é un monumento, un BIC. E non quero dicir que os proxectos son malos, non quero dicir que a mellor o asesoramento dos arqueólogos en esos elementos que se poñen aí engadidos en esa relación espacial, pero eu penso que obriga a eso, e que despois está a conservación. Conservación, si non se está asegurada esa pertenencia, permanencia dentro de ben cultural que se acaba de airear e poñer en coñecemento, eu penso que a responsabilidade ten que estar non a esperas de que, bueno, non mentira chea de humedade. Pois iso ten que ser unha idea de proxecto, conservar esa autenticidade, non? E esos proxectos que eu coñezo algúns, pois realmente non están en ese ánimo de obrigación preproyectual e, por supuesto, proxectual. E os resultados son os que están aí. Eu coñezo moi ben o tema de Cartagena. Estuve 3 anos ou 4 anos indo cada 15 ou 20 días a Cartagena e, desde logo, pola afición que me recoñecedes casi todos, non paraba de ver esas cousas que hai ali en Cartagena, non? E realmente só hai unha que me parece acertada, que foi aquela que fixo Moneo, que todos coñeceredes, que é o tema do Coliseum e, bueno, e 2 ou 3 edificios modernistas que interpretou en unha unidade conxunta sin darlle máis valores arquitectónicos ou artísticos ou históricos a un que a outros en esa entidade, claro, Moneo, e iso está aí, pero hai que aprender esas cuestións, non? Así que eu se vou por unha plaza e vexo que esa plaza decimonónica ten unha relación espacial concreta, conformadas con uns materiais, unhas texturas, e de repente a parte máis importante, que é o pavimento de todo o tema arquitectónico, do territorio, da cidade, está agujereado. Bueno, a mellor hai que replantearse esas cousas tamén, porque desdice ao tema do ben de interés cultural que é o conjunto histórico, pero tamén eu penso que a percepción dese valor arquitectónico, arqueolóxico, que se está poñendo en coñecemento directo. Entón, a mí esa reflexión a mí me parece moi importante e quizás simplemente a coloco aquí por si a mellor hai que facer algunha, digamos, con casos concretos, algunha reflexión posterior. Sí, igual podríamos facer outro debate sobre esa temática, ¿no? Sobre a maneira de musealizar os restos na cidade. A última palabra. Bueno, con respecto ao tema dos materiales, a Braira sabe que é un problema que me preocupa. Creo que para min o problema máis grande é a falta de entendimento, conversa, acordos, non sei exactamente o que ten que haber, diálogos entre todas as esferas arqueolóxicas que están funcionando. Profesión, museo, universidade, administracións múltiples, e hai problemas moi importantes de fondo. Por outro lado, para min está o problema de como estamos concebindo a arqueoloxía, a intervención arqueolóxica. Estamos concebindo a intervención arqueolóxica como unha intervención en campo, ¿no?, en donde recuperamos unha evidencia e desenterramos unhas estruturas, ¿no? E despois a preocupación, eu escoito continuamente a musealización de estruturas e poucas veces a musealización da imaxen do que aí saleu, que é bastante máis complicada. Entonces, se é unha arqueoloxía da obviedade. Mira, un muro. Eu non sei a vos. A min, a verdade é que ver restos de muros non me gusta nada. Si non ten un significado ou unha entidade. Entonces, realmente as intervencións arqueolóxicas actualmente, e é un paso importante que hai que dar, lle falta o paso de se vai excavar determinado tipo de xacimentos, teñen que estar previstas unha batería de especialistas que obligatoriamente deberían estar implicados,
Que non pode ser unha carga para o promotor, por suposto. Se algo é de interés social, ten que ser a sociedade quen o asume, non? Entonces, ese é realmente un dos problemas. E o problema despois é a ver quen quere estudiar este material. Estás mencionando a palabra tesis. Unhas tesis parece que o salvan todo. A gratuidade. Ou un grupo, como se non supéramos que as universidades están compostas por 2, 3 personas e pouco máis. O sea, estamos pensando, non sei, en que plantillas. E en equipos de investigación. E donde... Imagínate as empresas de arqueoloxía, Pepa. Imagínate os proxectos, cantos se poden autorizar en Galicia cada ano. Imagínate, e cantos arqueólogos hai. Por iso, que é un problema gordo. Que o problema é igual, que se a universidade non pode exixirlo a entes privados que están autorizando cualquier tipo de intervención por aí, que sacan terra, pero eso, deixamos un muro aí, pero ni sabemos os materiais que apareceron, ni analíticas, ni nada, por eso. Eso é o problema de todos. Pero non podemos olvidarnos que a universidade culpable de funcionar mal durante tempo unha arqueoloxía da investigación quedou a marxen desde fai moitos anos, quedou completamente a marxen se a universidade non ten posibilidades de ter unha dotación económica, cousa que non ocorre por ningunha vía, cada vez é máis complicado, pois é un problema de todos. Non é un problema... É un problema de todos, pero é que incluso a hora de acceder a material, e incluso cando xa está depositado nun museo, tes máis dificultades por estar mezclado aí o valor patrimonial co valor documental. E o acceso material é tremendamente complicado. Disculpa, creo que o tema está claro e podemos trasladar a discusión á praza porque si non nos van a encerrar aquí dentro. Vale, moitas grazas a todos. Gracias.